Que tal, boas noites? Novo cruzamento de acusacións entre o Partido Popular e a Deputación de Pontevedra polo plan de compostaxe do organismo provincial. Os populares acusan o goberno de despilfarro e o Executivo provincial retruca asegurando que o PP manipula as cifras. De contado ampliamos, isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Estamos yo contando, dende o PP provincial volveron denunciar o investimento que a Deputación está realizando no plan Revitaliza. Ángel Moldes pídelle explicacións á presidenta do ente provincial. Dende as filas populares creen que se está facendo un gasto millonario nun sistema que non está obtendo os resultados agardados. A compostaxe segue estando na palestra. Hoxe foron dende o PP provincial os que volveron a reclamar por parte da presidenta da Deputación explicacións en relación a este proceso de recollida de residuos orgánicos. Moldes lembrou tamén nesta xornada que nestes 3 anos dende a Deputación se investiron 5,5 millóns de euros. Están facendo un investimento millonario destinado a unha parte moi importante do que é do orzamento da Diputación vai para a compostaxe e nós entendemos que os resultados non son, polo menos, os esperados. Un mes despois de coñecer os datos, seguimos esperando que Carmela Silva faga unha valoración ao respecto. Como presidente da Diputación, e sendo este un plan estrela, algo tendría que decir. Está moi ben criticar a todo o mundo, está moi ben intentar enfrentarse a todo o mundo para tapar todo isto, pero isto é do que realmente debería de falar, dos proxectos estrelas desta legislatura, que en este caso se ve que non están funcionando como deberan. Dende o PP consideran que a presidenta debería de falar sobre este sistema que está ocasionando numerosos gastos para a Deputación e que, segundo os populares, non traen consigo os beneficios agardados. Nos decoran moi ben todo isto, pero ao final o que sería importante que era a implantación, que os veciños se implicaran, que isto funcionara, pero sobre todo o que sempre nos dixeron que iba a ser isto, que iba a ser baixar a cantidade de residuos que enviamos a Sogama, baixar o que pagan os concellos a Sogama, e estamos vendo todo o contrario, estamos vendo que a maioría dos concellos, pois de alguna maneira, están incrementando os residuos que envían e están incrementando as cantidades que están pagando. Moldes dixo esta mañá que dende a Deputación están levando a cabo moita publicidade, moito movimento, moito ruído, pero que os datos realmente non avalan o éxito do plan Revitaliza, o éxito da compostaxe. A presidenta non estaba esta mañá en Pontevedra. Quen si deu resposta a esas declaracións do PP foi o vicepresidente e responsable do plan Revitaliza. César Mosquera non entende a actitude do PP co plan. Considera que os populares van en contra dunha realidade aprobada xa polo seu partido a nivel estatal. Mosquera di que é sorprendente ver como o PP manipula as cifras. É que as contas feitas, aparte por estes, disculparme que os clasifica así, estes fenómenos de que danlle para arriba para baixo e demais, pois non vou entrar a discutilas, porque son tan irracionais que non teñen sentido. Ahora, o que digo é, os residuos que a xente está botando con esforzo, que hai que agradecer, e aparte está facendo moi ben, nos composteiros individuais e comunitarios que hai na provincia, que pasa? Ese non irían a Sogama? Están aí. Están indo a compostar. A produción de residuos, o sea, medidos que van a Sogama e demais, depende estritamente do ciclo económico. Exactamente, máis ou menos casi é na mesma proporción, o sea, se o PIB medra o 3%, os residuos medran entre o 2,4% e o 3,2%. Eso está estudado hai dúcias de anos. O goberno local mantivo unha reunión con veciños da cidade para falar da compostaxe. Carme da Silva dixo esta mañá que xa recolleron as suxestións dos veciños, entre elas a solicitude dunha campaña informativa que se fará en todos os soportes precisos sobre este proceso. Tamén nos solicitaron esa reunión que se faga unha campaña informativa para que, aquelas persoas que pola razón que sexa descoñecen o proceso ou non teñen a información suficiente, que podan ter acceso a ela. Nos comprometimos, obviamente, a facer todas as campañas informativas que sexa preciso e iniciar, tan pronto poidamos, estas cousas teñen unha tramitación, unha campaña informativa específica, dende as redes sociais hasta outro tipo de soportes, para que todo o mundo poda ter toda a información que precise, así, como establecer tamén se quere algún tipo de horario no que os mestres composteiros den a información que a xente lle demande, que eso xo fan.
Carme da Silva dixo que os colectivos representantes de Salcedo, Monteporreiro, Eduardo Pondal, A Parda, as federacións Castelao e Teucro, a Mancomunidade de Montes e as comunidades de Tomeza e Salcedo, todos estes colectivos trasladaron ao Concello a necesidade de que Pontevedra siga adiante co proxecto de compostaxe. De feito, dixo da Silva, solicitaron que se vaia estendendo a outras zonas da cidade. A concelleira tamén fixo balance do ritmo dos composteiros instalados a toda agora no barrio de Eduardo Pondal. No de Ponteboleira xa están 2 módulos cheos, o que supón que se enche un cada semana, cando a previsión é que se encha un cada 15 días. Calcúlase que neste momento estean chegando alrededor de 400 persoas. Sobre o primeiro instalado en Eduardo Pondal, que está operativo dende o vindeiro dende pasado 7 de marzo, xa está pechado e o compost a madurar. De feito, estímase que sairá o primeiro compost de Eduardo Pondal dentro duns 15 días. A negociación da relación de postos de traballo no Concello de Pontevedra parece que non marcha todo ben que debería. Os sindicatos non están conformes coa oferta que lanza o Executivo Municipal. O concelleiro de Réxime Interior dixo esta mañá que o principal desacordo está na Policía Local. En total, a Policía incrementaríase de aprobarse a RPT, de levarse a cabo o estudio, a retribución en 2.400 euros. Policía Local, non? 2.400, un pouquinho máis de 2.400 Policía Local. E despois, é certo que na RPT non se incluía, no estudio non se incluía o incremento de nivel, de pasar do nivel 18 ao nivel 20, pero incluíase unha retribución de 1.500 euros no específico, pero a cambio de 10 días de descanso, non? Que pola reducción de xornada, como fan unha xornada de 8 horas, pois que renunciaran a 10 días de... E iso non o aceptan nin 10 días, nin deron a oportunidade de negociar. O concelleiro de Persoal dixo esta mañá que o Concello ofrece un aumento de case un 8% no capítulo 1 do orzamento municipal. A esta suba do soldo, que suporía unha media do 5% para todos os funcionarios, Lejísima dixo que habería que sumar o 1,5% aprobado polo Goberno Central cos sindicatos e que o de obrigado cumprimento en todos os concellos. O responsable de Persoal recoñece que son os funcionarios policiais os que están amosando un maior descontento coa última oferta realizada polo Goberno. Os funcionarios municipais celebrarán unha asamblea o vindeiro venres e, segundo dixo esta mañá o concelleiro nacionalista, o mércores 2 de maio un grupo de traballo tratará de avanzar de cara a un acordo para evitar un futuro conflito. O empresario Ángel Martínez Pérez, máis coñecido como Lito, absolto no seu segundo xuízo por fraude fiscal. O rei das orquestras sentara na bancada dos acusados con outras 2 persoas como presunto autor de outros 2 delitos fiscais polos ingresos xerados por unha das súas orquestras, a Filadelfia. Atribuíaselles a acusación de non tributar na Facenda polos seus rendementos económicos nos exercicios de 2011 e 2012, acadando a contía estimada de 284.000 euros. Na súa sentencia, o magistrado do penal número 1 de Pontevedra conclúe que non existen probas válidas da comisión dos 2 delitos fiscais, unha decisión que se basea na nulidade do rexistro judicial realizado pola Axencia Tributaria nas oficinas de representacións Lito. Segundo o xuiz, este rexistro afectou a persoas non mencionadas no auto judicial e tamén porque na causa non existe constancia desta intervención, de como se levou a cabo ou de cal foi o resultado. Únicamente recóllese o auto que o autorizou. Recordemos que a Fiscalía e a Avogacía pedían que fosen condenados a 4 anos e 6 meses de prisión. Seguimos con máis cousas. 90 anos de historia do Casino Mercantil quedarán reflectidos no documental que está realizando Pablo Cacheda, unha peza que terá como fin achegar anécdotas e tamén a historia deste centro social da cidade. Os protagonistas serán os socios da entidade e o resultado final poderémolo ver en novembro, cando se estree no Teatro Principal. 90 anos de historia dan para moito. Pablo Cacheda tentará chegar a historia do Casino Mercantil nun documental de 60 minutos que está rodando ao longo destes días nas distintas sedes deste centro, no centro da cidade, e tamén nas súas instalacións de Casas Novas, en Mourente. Unha peza onde reflectirá a vida do que era o mercantil. Unha peza onde reflectirá a vida que o mercantil tivo na cidade.
Unha peza onde os protagonistas serán as socias e os socios desta entidade. Sí, a historia do mercantil eu comentaba a directiva que está contada sempre desde unha perspectiva moi presidencialista, non? Sempre hai un presidente que abarca unha época. Eu quería darlle o punto dos socios e as socias, non? Entón decidimos facer como conversas entre socios e socias de diferentes perfiles, pois máis xóvenes, máis veteranos e todo, e xuntalos, non? Incluso hai veces pois que nesas conversas se coñecen, outras veces non. E desas conversas pois vaise contando a historia dunha maneira diferente. Ao final son anécdotas, moi en clave de vivencias positivas, negativas, sen escapar un pouco da historia do mercantil en sí, pero estas conversas e esta empatía entre uns socios e socias é o que lle está dando un pouco ese toque diferente. Son moitos anos, moito que contar, pero Pablo ten claro que hai épocas clave para esta entidade, como son os anos 70 e os 80. Pero logo os 70 e os 80 son unha maravilla, porque realmente o mercantil foi moi importante a nivel social. Aquí eran case que centros de lecer pois básicos para moitos pontevedreses, xunto cas outras sociedades que había, o casino, ou artesanos, ou etcétera, non? Entón, bueno, pois sirve tamén un pouco para entender, non? O motivo das sociedades en Pontevedra e por que había tantas. Pablo dixo que se sorprendeu da cantidade de historias que lle chegaron ás socias e os socios deste centro social pontevedrés. E nós quixemos que nos dera a coñecer algunha anécdota que descubrise ao longo destes días de rodaxe. Bueno, o xogo no mercantil sempre foi moi importante, agora xa é esa época escura do xogo, de poder, de que momentos nos que foi ilegal e se xogaba, por exemplo, os propios bailes, sempre acaba todo o mundo nos bailes de Andrés Muruais, na actividade que se facían a Andrés Muruais, a sede por excelencia, eu creo, do mercantil, é da que todo o mundo ten uns recordos brutales. Pablo sorpréndese a día de hoxe coa cantidade de relacións que se forxaron a través do casino mercantil e ten claro que o futuro desta entidade debería ir encamiñado a seguir unindo vínculos sociais. Eu creo que ten futuro como precisamente como núcleo no que poder facer actividades e a vez seguir xerando vínculos sociales, pero eso nesta época é máis complicado. Hai unha intención agora, cada vez que entra xente nova nunha directiva, pois sempre ten unhas intencións renovadas e unha ilusión renovada, e a verdade é que, bueno, pois dependendo de un pouco como vaya o traballo deles, pois as cousas serán mellor, claro. Un documental que aínda non conta con nome e apelidos, pero do que sí sabemos que coñeceremos o seu resultado final en novembro, o mes onde o casino mercantil centrará diversas actividades, posto que se trata do mes do aniversario oficial. O Teatro Principal acollerá a estrea deste documental centrado neses 90 anos de historia desta entidade na Boa Vila. O día deixa máis actualidade na cidade que repasamos de contado. Tres centros educativos da comarca de Pontevedra, 2 da Boa Vila e 1 de Marín participan en Santiago na terceira edición da feira de FP Innova, considerada como o maior escaparate da innovación na formación profesional de Galicia. Os centros son o Carlos Oroza, o IES Montecelo e o IES Chan do Monte. A Deputación de Pontevedra promociona os recursos patrimoniais da provincia ante o público portugués. Somos Historias, a campaña coa que o ente pretende promocionar a provincia poñendo en valor a riqueza patrimonial da mesma, chegou ao país luso despois de presentarse na Gran Vía madrileña ou en Fitur. A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra renderá homenaxe a todas as persoas que colaboraron nos seus 30 anos de loita ambiental. O mes de maio continuará os actos xa iniciados ao comezo do 2018 para celebrar os seus 30 anos de loita na defensa do medio. E fará cun acto que conxugará o carácter festivo, reivindicativo e divulgativo e levará o escenario a históricos da asociación. Pontevedra vai acoller numerosas citas deportivas na fin de semana, unha delas o segundo Gran Premio Rogelio Acuña Cidade de Pontevedra de ciclismo, un evento onde participarán preto de 400 deportistas de todas as categorías, 8 en total, que percorrerán unha distancia de 1 km e 700 metros. O sábado 28 de abril, ás 4 da tarde empezará a proba, iso sí, ás 4 da tarde remataremos sobre as 8, non? Entre 4 e 8 da tarde pois vamos a dar cita a todas as categorías, dende escolas, cadetes, junior, juvenils, hasta élite sub-23, non?
E a verdade é que, bueno, para non sempre hacer, como ben decía antes, agradecerlle ao Concello de Pontevedra e máis ao Clube Ciclista Farto unha vez máis por a boa organización desta proba. Esperemos que non se quede aquí en este año e se siga avanzando en próximos años e pudiendo organizar algo máis, que eso está en proyectos. Nada, el recorrido va a ser el mismo que el año pasado, un circuito de 1,7 km. A concelleira de Deportes, Anxos Ribeiro, presentou hoxe a cita deportiva e o seu carón Abel Farto, responsable do Club Ciclista Farto, e Juan Carlos Muñiz, presidente da Federación Galega de Ciclismo. Concordaron en subliñar que a proba é máis que unha competición, é un exemplo de fomento do deporte e do ciclismo. A concelleira quixo tamén agradecer a comprensión e a colaboración da veciñanza, xa que a carreira percorre o casco urbano. Unha cita que comezará ás 4 da tarde deste sábado 28 de abril e que rematará contra as 8 do serán. O percorrido será circular polo centro da cidade, tendo a súa saída e chegada dende a Praza de España. Chegamos así ao remate deste tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Segue a actualidade na nosa páxina web canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade. Que teñan boa noite.